Escoitar as demandas e problemas que ten actualmente o sector da hostalería. Ese era o obxectivo desta reunión, un encontro que, tras as medidas adoptadas polo Goberno do Estado, era máis necesario ca nunca. Poñer en común as súas preocupacións, reforzar a comunicación entre o Concello e a hostelería e, dende o Concello, poñernos a disposición naquelas cuestións onde nós lle poidamos axudar, intentar axudarlles e intentar apoialos. O sector da hostalería é, sen dúbida, un dos máis afectados pola crise da Covid. De feito, segundo anunciou a patronal de hostalería de España, tras esta pandemia poderían pechar un 15% dos bares e restaurantes do noso país. Por iso, os representantes locais deste sector reclamaron hoxe maiores axudas para poder sobrevivir. Obviamente a situación é crítica e ademais agora temos que ter claro que ven o inverno. O inverno está de por sí, a hostelería sufre e agora con esta nova vivencia que estamos teniendo vai ser máis duro todavía. Obviamente o objetivo de todos os empresarios está claro que é poder salvar os negocios e seguir con eles abertos, pero para eso, dada a situación do COVID, necesitamos un poquillo un apoio das administraciones a nivel local, estatal e da Xunta, ¿no? Porque sin axudas vai ser difícil. Un dos últimos contratempos que sufriu este sector foi a decisión por parte do Goberno do Estado de pechar o ocio nocturno, unha medida que sentou como un serro de auga fría entre os hostaleiros da cidade. Pechando o ocio nocturno, queremos que é un sector que está un pouco criminalizado porque parece que leva as culpas de todos os contagios, cando se sabe con números reais que en general a nivel o ámbito nacional e incluso particularmente en Pontevedra dos puntos donde menos contagios está habendo. O Goberno decidiu pechar o ocio nocturno porque ao mellor tiña que buscar unha cabeza de turco.